sei que gustou o asunto Justiniano, ese personaje, recordemos, tan olvidado pola historia, non? E, oxe, pois nada, que gustaríame retomar pois con outro personaxe histórico, e neste caso gustaríame pois falar de unha compañeira nosa, unha actriz, Marie Curie, que, como sabedes, foi compañeira nosa porque foi gran aficionada no teatro, sobre todo na universidade en París, cando ela foi a París. Sabedes quen é Marie Curie, non? Marie Curie, pois iso, compañeira nosa, pois bueno, foi unha tipa, foi a primeira muller que lle deron un premio Nobel, un premio Nobel, pero ojito, que non lle deron un solo, deronlle dous, un por física, co marido, que era Curie. O sea, deronlle, a ver, a cousa foi que lle iban dar a eles dous, pero ela foi a que máis traballou. E fijádevos, o marido de Marie Curie, ese que sale aí na imagen, era un pionero, tío, era un feminista, pero pionero de todo, porque o tipo dixo, los cojones, si nos va a dar o premio Nobel, dáderlo a ela tamén, que ela foi a que fixo todo. E, hostia, os tipos do Nobel dixeron, que? E tiveron yo que dar, porque senón non daban o premio. Bueno, pois aí, ela deron yo de física, pero deron yo química. Aquí a historia tamén hai que contalo todo. Por culpa dela, xuntaron as dúas asignaturas, física e química. Porque dixeron, hostia, se unha persona sabe dar dúas cousas, podémoslo meter na asignatura física e química. Meteron aí, isto foi todo gracias a Marie Curie. Algo do que pouco se fala, porque sempre se intentou dar a esta muller pois unha hora pois de unha muller pois poderosa, non? E sabia e tal, pero é unha das grandes inventoras do que é o sea, e sobre todo de unha precursora e unha innovadora no que é na manicura, que ela mesmo se chamaba Marie Curie. A Marie Curie, e ela chamáballe hacerme la Marie Curie. No, bueno, falando de apoiar, xa viches, era un claustro de todo pirolos. Entonces, claro, ali era joder, me cago en Dios, esto que mierda é, joder. Claro, de Ikea, pois veña, empezou a sacar ali o método Gronholm, despois o presidente de Suecia, o rei Gustavo V, dixo, bueno, joder, isto vamos a llevarnos un poquito bien entre todos, vale? Pero en sueco dixo isto, non? Dixo en sueco, dixo... Non recordas como foi susto? Porque claro... Dixo, sí, no, el dixo, Magnus Larsen, Skronholm en Nauer. Entón xa dixo... Cando un rei di en Nauer, eso cuidado, Entón xa colleu Thor, xa sacou o martillo, pero non o martillo, senón a ferramenta. A chave Allen, esta de Ikea. A chave Allen, puxo enriba da mesa e dixo, este ano hai que dar a unha muller. Pum, e dixo, non? Me cago en Thor. E dixo, hai que dar a unha muller. Sí, pero joder, a que año damos e tal. Esta sección de historia é pura gloria. Así es. Marie Curie. Así es. Os últimos de Filipinas.